Benvidas e benvidos a un novo programa de GZ Música TV, dentro sumario. No programa de hoxe achegámonos aos concertos de verán da Boa Vila. Ali estivemos cos Dios que te criu. Continuamos lembrando o surfing de Lérez con Grande Amore. E de sobremesa Filloas, traemos o videoclip Galicia do cantante vigués. Comezamos! Benvidos ao show, Dios que te criu. Onde pasas de morte nunca pasas frío. Antes de comer, antes de beber, hai un premio guapo, pode ser pra você. Todas esas posicións que vai comezar o show. Todos atentos, pagan apostas, todos que ves a mellor. Xa non che hai volta atrás, cántese pra recuar. Chega por Hintre, sona o timbre, todos a bailar. Antes os tiros tan guapos que entras, no te puedo cantar antes de comezar. Son das las rúbricas rusas en balas con forma de todo que podes parar. Un que non sabe vai aparecer, non hai maneira de te defender. Son un camiño, son a saída, bailar un morrese na túa comida. Non podes parar, este xogo é ata morte. Baila, morre, vamos, Hola, que tal? Benvidos, estamos aquí con Hamas, Mou, Sokran e Murdoch. Non sei se os dicen ben en orden, pero son Dios que te criu. Tíamos moitas ganas de mirarvos porque había tempo que non vos mirábamos en directo dende antes da pandemia e vos voltastes cando outro día que foi a presentación do último EP na Capitol o 27 de maio. Como foi? Contanos aí, Mou, como foi a presentación esa? Foi increíble, a verdad que levamos un mogollón de tempo con esas ganas aí contidas e a xente tamén, notouse un montón desde o minuto 1 foi a hostia, levámoslo ainda aquí para botar hoxe aquí. Sí, porque non sei canto tocastes vos durante a pandemia, non? Tivestes concertos destes de sentados e tal, houbo Dios que te criu unplugged, como foi o tempo? A verdad que Dios que te criu na pandemia estivo traballando. Ajá. Na horta, un pouco tamén, bueno, en diversas cousas, non? Prácticamente facendo un exercicio de creación, porque decidimos non tocar, porque era un pouco frío, non? Claro. Cara ao público, estar a xente sentada, nos de pé, somos unha banda que temos unha enerxía moi potente, entón, pois, esperamos a que se calmara un pouco a marejadilla esta, e agora estamos de volta. E agora volvendo, non? Porque aparte tiñades o traballo anterior, non? Porque tedes este último EP, en que ano vivimos, non? En que ano estamos, como é o nome? En que ano estamos? En que ano estamos, pero estaba o ciclo da Serpe que se presentara cando? No 19, fora, 18? Sí, no 19 sacamos disco, xiramos ese verán do 19, claro. E o inverno, chegou febreiro, estábamos tocando e xa se jodeu todo. E houve que cancelar os bolos dese ano. E o que dicía Felipe, tiñamos aí algúns bolos nese verán e decidimos non tocar, porque non... Sí. Pois eso, non o víamos claro ese tipo de concerto para nós, sabes? Era como ir contra a natura, dixemos. Mellor, eso, dedicarnos a gravar e facer novos temas. Sí, porque despois tamén hai que tamén é un pouco non sei como decirlo, sin dicir unha putada, vaya, pero unha putada ter un traballo como era no Ciclo da Serpe, pasoulle a moitas bandas, non? O tempo, o diñeiro, a ilusión que lle pos a un disco e de repente, claro, vos ainda pudestes xiralo, non? Aquel verán, pero é un traballo que tiña máis percorrido, non? Murdo, que quedou así un pouco... Como sí, quedou aí a cousa, pero de alguma maneira os traballos xúntanse, non? Entón, no escenario, pois, obviamente, temos ese disco como moi reciente e este EP novo que é o que fai é unir os traballos e que fluyan no concerto que facemos. A esa froita do dragón, pode que debaixo atope unha solución e me encontre cunha pele de serpe de súpeto. Saco ya tamén, como ya ta fígado, que sintas o seu oso cos dentes. Verás que esas froitas sabe diferente. Cambia de carril e deixa-te fluir, pois se non saes desa crucillada. Big water, my friend, esta tola má nunca. Collamos esa ola, pois non volta nunca. E agárrate esa manta que te leva profundo, o monta no morcego que te sube do
tanto no ciclo da Serpe como ahora nestes traballos novos estades tendo tamén bastantes colaboracións con xente, digamos que nova en colaboración con vos, non? Por exemplo, hubo moi guapo no ciclo da Serpe a colaboración co tipo da puta PP, non? Naquel disco, agora co Manuel, agora coa xente de Boyanca, non? Toda esta xente nova do que está saindo da música do país. Que tal, primeiro, que tal co Hermano L? Como foi? Como chegades a él e de onde xorde a colaboración esa daquel disco? Pois moi ben, o Hermano L é un tipo cojonudo, xurdiu porque el viñera varias veces a Ordes, incluso o festival que fan estes dous gichos, o Desordes Creativas, xurdiu de maneira natural. Creo que lle dixeras ti, plan, temos un tema aí que molaba mazo facer contigo, el é de ascendencia galega, que nós non o sabíamos, os pais eran de Ourense, ou Anai, de Vigo, arredores, pero sí, xa falaramos anos antes de facer algo e tal, porque xa tiñamos contacto con PP e sobre todo con Alolo, co hermano, desde facía anos antes. De feito, íbamos facer faláramos de facer colabo no meu disco en solitario e tal, e ao final iso quedara en stand-by por cousas de timings e tal, e ao final, como estábamos co ciclo da Serpe, el veu a Ordes a tocar e aí aproveitamos para facer a colabo e tal. E se marcou aí unhas barras, lle soltamos aí a de tío, porque el entende perfectamente galego e o fala, bueno, aí así, sabes, pero bueno, os pais son galegos, entón soltámoslle aí a onda a ver se colaba e se trouxo 16 barras guapísimas, tío, sin falta de ninguna axuda, sabes? Para nós casi nos cae a lagrimilla. Sí, a verdad que foi o que di Marcos, o sea, el galego sin dicirlle nada, nin acento, nin, sabes, o sea, non tuveron que facer como Bardén cando fixo a película de... Sí, era clase, sabes? Era clase, non, é que era algo que sorprendía. Aparte de facer rap, sabes, que non é... Tra, toma. E despois o Licor Café tamén creo que lle gustou moito, atraeulle moito da nosa terra, entre outras cousas, claro. E despois, agora neste último traballo, as colaboracións con bandas do país máis novas que tiran non tanto, polo rap, estes novos estilos vinculados ao rap, como xorde a colaboración con esta xente nova? Que me conta? Jamas, ti, Mou, non sei, Mou? Conto cheo mismo. Primeiro que nos flipan o que fan, fomos a por eles. Quero dicir, con Boyanca xa tiñamos algo de contacto, tiñamos bastante contacto, que xa tiñamos en mente facer algo, pero con Hypao, por exemplo, queremos facer algo contigo. Sabes, que tamén tiñamos algún contacto de vir ao Desordes, tal, de cual, e, bueno, sempre un contacto previo, pero invitámoslo a vir porque había que facelo. Non se vai namorada, a verdade que te preferiría que isto te amorara, porque son andas a buscar o titular. Non se vai namorada, preferiría que isto te amorara, porque son andas a buscar o titular. A poco mandaste, xa atraio precisas guapo, se queres que te colle a medalla esprecio, falas dunha sorte de esencia, solidifica, que o núcleo vai explicar, líquido, o lume brillo, está todo preparado a miña vestíbulo, estilo chicle pero con vestíbulo, agora non me se apelidos, pican tus sonidos, pican as verdades, te dan pura ruido na fogueira das tuas vanidades, ardes como leña verde, todo fume, puro estrume, lago esas orellas a que se cerón, Como levades ese rol ahora de veterán, sabes o que hai reticencia? A ver, conta, como mirades o tema? Que va, eles din que somos non vos chaman vellos, entón, como é, non? Non vos tiran ninguna destas? Diante, non. Old school. Eles din que son os nosos sobriños, tío. Ben. Pero, bueno, eso... Que va, moi bo rollo, con Boyanca, guai, tío. Fixemos un crossover, primeiro OG pa nós, digamos, pa Dios que te crío, Fiz Boyanca, e despois ao revés, po seu disco, o Ácido Úrico, que pecha o que se plantexa no primeiro vídeo e quedou guai. Sí, por aí va a tirar o seu precisamente, non? Porque aparte da colaboración dos temas do tema musical, hai un rollo con os vídeos, hai unha historia, isto como sorte, porque
Ahora todas as bandas tiran moitísimo polo audiovisual, quer dizer, xa non se sacan, é raro sacar un EP igual sí, pero xa é raro sacar un disco longo, a xente vai sacando temas con apoio de vídeo e tal. No caso destes traballos, como xorde o tema audiovisual? Pois, bueno, últimamente sempre intentamos facer vídeos así aos temas que vamos sacando, non a todos porque é moi difícil, pero bueno, co de Boyanca, por exemplo, xurdiu, eso preparámoslo en pandemia, e fixemos aí unhas videoconference aí de brainstorming e tal, e sacamos aí ideas. Si, primeiro nós sacamos así esa idea un pouco de pique, de a ver quen é máis oulle e tal, non? E plantexamos yo a Xaime Miranda, que é o director co que soemos traballar, e xa el doulle unha forma tal, e bueno, foi así. E como tiñamos as dúas cancións, decidimos facer un doble combo e tal, e que sea unha continuación da outra. E despois hai un punto porque nos vídeos, aparte, son vídeos moi traballados e actuados, saídes vos sos parte dos actores, hai máis xente tamén Boyanca, e aí hai un traballo, quer decir, descubres, aí hai canteira de actoral, non? Quer decir, o vídeo que máis sorprende precisamente esa a vosa actuación, non? Facendo o rollo que, bueno, queda... Eso que foi moito chollo do Xaime, como foi? Bueno, a ver, Xaime, obviamente, un director de videoclips do máis potente que hai en Europa ou no mundo, por decirlo así, sabes? Xa non vamos a falar de Galicia, sol. E entón, a nivel actoral, pues, nós somos artistas, creo que todo terreno, sabes? Non... Eles rapean, eu son DJ, tamén son actor profesional, pintamos, creo que vai todo un pouco ligado, non? Que estamos afeitos a estar encima do escenario, levamos moitos anos curtidos e tampouco nos van querer os aneles por ponernos dentro dunha cámara, non? O sea, foi natural, foi natural e... Estamos rapeando e, bueno, de alguma maneira, sabes, tampouco é que fagamos o... Sí, pero ese aire duro, no ese rollo que tal, tamén cadra, non, co de rapear. Sí, non sei, a cosa que, por unha parte, é Xaime, que é un crack, que non sabe... xa o fai para que... Claro, non sabe dirixir, moi natural. Sabete dirixir moi ben, e por outra parte, que tamén nos sentimos cómodos en esa tesitura e o pasamos guai, sabes? O sea, non sei, é un pouco prova e error. Unha mesa che de marisco, cerveza, coñá, viño, bebidas, estamos na salsa. Leva iso, Que inventou este ritual sagrado deixo listo moi alto. Plantar un lume, beber como vos sacos, evocar as súas colleitas rodeados dos colegas. Remata, espera, agora me comento frente a terra, tanto número. Non preciso, brindemos pola rúa que suspira ao redor da nosa pirámide máxia que está porque transpira. Sigue escoitando, son da leña crepitando, o vento avivando lume a nosos brebaxes varios. Que tesos ánimos comezamos cas cantigas, se non son populares haberá que soltarlle unha rima. Tranquilo, porque ainda queda moito tempo, se chove que se xa por dentro, por fora mellos secos, deixate estar, seguiremos con isto ata que se apaga o lume de aquí. No marcha nin Cristo. Arde casa del lume, paso as estrelas sombra, esta non hai noite tan verá. Vai candela, canta, somos sete veces candelas, esquecerte das penas. Arde casa del lume, paso as estrelas sombra, esta non hai noite tan verá. Vai candela, somos sete veces candelas, esquecerte das penas. Bueno, estamos aquí, vamos mirar a Discote Crew ao vivo hoxe e esperamos que vai haber máis concertos, non, neste ano, neste verán 22, volvedes á normalidade como toda a xente, tal. Vamos ter varios concertos e algún deles moi interesantes, sobre todo, bueno, para min vai ser un orgullo tocar na Coruña con Emir Kusturica, porque é un puntazo ese festival que nos invitaron para ir tocar e entre moitos, non? O sea, outros moitos, pero este digo con amor porque como, non sei, son medio fan del, non? Vale. A ver se o deixan vir, porque andan aí... Claro, porque como non é moi amigo dos ucraínos, igual non o deixan pasar, non? Pasa? Está así, viva a democracia. Bueno, non sei se queres enjadir algo máis vos, se non, dixamos aí, queres contar algo, se non, despedímonos. Eso, que os bolos que quedan, que miren aí nas redes, tal, hai uns cuantos bolos de aquí a setembro, e nos vemos aí.
Moi ben. No Terra Brava tocamos no Comeo Bravo Fest, No Festiletras. que aí vai haber unhas sorpresas aí interesantes. Vale. Bueno, pero a xente que busque polas redes, non? Que vaya Exactamente, mirando, porque, claro. vamos, a idea é que Dios que te criou volve os escenarios, Volve os volve a escenarios, pero normalidade con moitas ganas, vamos, a dar tralla duras, que non vos queda para dudas. Moi ben, pois nada, máis nada, un saudiño e deixamos vos. Chao, chao. Veña! Un sistema super chauvinista crema para que non tes esa autoestima tan enferma. Galego con cero de licor café, que ir a mí son do mundo e a sei ir a beber. Galego que tiene sede de café, que o fondo azúcar, que botas do PP. Un patrón con moña con bastón, que a tua boa con oro pesqueiro e mandilón. Andando como fraga con paso vacilón, se ve falando que está con subsistir. Así non. Chegamos ao GIS, denominación de origen como variña do Palencia, ganhos VIPs, como patrón, facendo lowrider en chimpins, matando pelegrins con chacas e calcetins. Original galaicos, tomamos vendos marcos, toleando la feira, niso nunca fomos mancos. Y que non se sabe se subimos o baixamos, perfecto, como nos gusta facer os panos. Son máis galego que un polvo nunha palleira, que un polvo bella sobre un prato de madeira, que unha baleira nunha leira de bebedoiro, que termoliña primeiro logo se enreda. Son tan galego que se subo pa arriba, se non hai fallo baixo máis alto dun racho. A cooperativa OG non ten despacho, temos sede de beber algún fulacho. Pontevedra, original galego. Original galego. Máximo exponente como bocadillo de risón, como Alvarillo, Autodello, Oliverio, pura sangre da fillón, puro carne pañero. Original sen data de caducidade, da que reprise Sebastián Laga de bits en pedaleo. Rimamos sin da que ninguén escoite, os vagalumes brillamos na noite. Costumes, Como facer dun galpón un casoplón en venganos do que tarda en cantar un galo. So pura suerte, estás equivocado. se a brúxula sinala o norte será por algo. Original galego. Como de original galego. Seguimos en Pontevedra, pero imos a beira do río. Ali Leti estivo a falar con Grande Amore. Podes pensar que son raro, podes te encher de rir, podes botar media vida rajando, pero hai algo que che gusta de min, sabes que sí, sabes que sí.
Bueno, xentiña, estamos con Nuno, máis coñecido como Grande Amore. Supoño que xa o coñecedes, porque agora mesmo están moitos cartaces do país. Así para comezar, a xente ponche moitas etiquetas, non? Que fa rock, con punk, con tecno dos 80, que si industrial. Ti, que fas para ti? Como sentes? Claro, eu para min intento facer a música que me gusta, logo o resultado xa, bueno, depende da xente que o juzgue e tal. Home, a min co que máis me identifico a mellor coa parte así máis punk, claro. Pasa que queda máis elegante dicir de industrial e tal, pero bueno, aí cada un que lle dé o nome que queira, pero bueno, sí, en rollo punk, joa, en rollo punk. Vale, vexo que levas unha estética, por isto que comentaba, inspirado nos 80, incluso a estética no deseño gráfico, no videoclip que tes e todo, é moi destes anos, non? Non sei exactamente cantos anos tes, pero igual nos 80 nin naceras. Entón, como colles, se che dá por coller toda esta estética e levala a tua música? Pois, boa pregunta, a verdade é que, claro, eu nos 80 non era ningún proxecto de ser humano ainda, o sea, mi irmá era pequena, mi irmá maior era pequena nos 80. Nada, a ver, a min a verdade é que non sei por qué, por algún tipo de afinidade persoal, eu creo que é a época musical que a min máis me chama, logo. Non só a parte musical, senón, como diste tamén a parte estética, eu vexo cartaces ou portadas. É que o cartaz da túa xira a mí me recorda máis a unha peli. Sí, claro, que a min todo ese rollo de, pois eso, das pelis de Carpenter ou portadas de discos de Judas Priest ou de Motorhead ou cosas así, a min alucíname, porque é a música que empecé a escoitar de pequeno por discos que tiña, pois, que me vían ou de meus tíos ou de meus pais, tal. Entón, claro, como é a música que empecé a ter contacto do mundo da música, supoño que é a que máis me chega ainda a día de hoxe. Sí, claro, é curioso porque non cheguei a vivir iso, nin ningún tipo de contacto directo, pero eu creo que estéticamente é a época, xa te digo, tanto a nivel musical como a nivel de imaxe, é a época que a mí máis me chama, vamos, iso. Bueno, tamén se nota algo na tua música a época, non? Entonces, bueno, tanto ti como outros artistas que estades agora moi de moda, estades facendo unha chea de colaboracións, o sea, está como moi de moda, non? Con quen queres facer unha que aínda non fixeras? A ver se nos ve. Boa pregunta. Bueno, a verdade é que xa foi moito que non fai algún, desde... Tamén, se estás argallando algunha, contanos. No, pois a verdade é que dende o ano pasado que saquei o EP con Mundo Prestigio, que eu creo que foi a última colaboración que tal, non saliu ninguna. Home, eu, por ver o contraste entre unha persona de bon facer e unha así máis diabólica como a min, unha colaboración con Sestri moi ben, por exemplo. Sería un choque de estilos curioso, pero eu creo que, bueno, estaría divertido, joa. Bueno, pois aí queda cousa, por si o veses. Si no entendo, o feito estar desperto, o feito estar desfeito. A veces penso que debo ser de ferro, anos 20 estou aquí pillado. Todo é pouco, todo é demasiado, anos 20 sigo aquí tirado. Todo é pouco, todo é demasiado. Para un cacho é síntome millón. Dame un pouco de aire, estou millor. Anos 20 estou aquí pillado. Todo é pouco, todo é demasiado. Anos 20 sigo aquí tirado. Todo é pouco, todo é demasiado. Rezando porque algo me leva a algún lado. Todo é pouco, todo é demasiado. Anos 20 estou aquí pillado. Todo é pouco. Bueno, o disco ainda o quitacho ano pasado, igual ainda moi noviño, entonces este ano igual ainda vas a dar a coñecer o disco, supoño que non estarás pensando xa en outras cousas novas. Sí, claro que de feito, claro, tamén como é o contraste, para min xa está queimadísimo, digo, me cago en tal, canto fai xa que saquei o disco, porque aparte, claro, como ano pasado, xa houbo como ocasión de presentalo, pero como a medias, porque había concertos, pero eran medio raros, eran en sitios como extraños para un aforo moi reducido, entón, claro, tiña a sensación aí, a medio camiño entre, vale, xa fixen como xira de presentación, pero realmente estou non facendo este ano, porque cando está vendo festis, o surfing é un bon exemplo, os festis están volvendo xusto este ano, entón xa estou desexando sacar cosas novas, xa teño aí algo feito, a ver cando vai saindo, porque estou como, tengo unha sensación rara, como para min o disco xa é super bello, a ver, ten un ano, non é tan bello, pero como, como que xa o presentei
presentei, pero ao mesmo tempo non, pero ao mesmo tempo está sendo hora, entón é como unha... A ver, supoño que será diferente o punto de vista do artista que está sempre cantando as mesmas cancións que do público que igual ves unha vez ou dúas, tampouco, Sí, por iso tampouco... Tal cual, tal cual. Aparte, ahora eu sou moi vítima de eso, que ahora hai moita, non sei como dicirlo, ansiedade digital de, como todo o mundo está sacando cousas constantemente, todos os meses, casi. Claro, ahora parece que un disco que ten o meu ten un ano é un mes. Xa parece que iso é sabes, un disco dos Beatles, que ten 50 e pico, sabes? Entón... Bueno, pensa que hai xente que quitou xusto disco no 2019 e aínda o están presentando agora. Claro, sí, no, dentro diso, a verdade que eu sei de xente que sacou disco xusto a semana antes do confinamento, que eso sí que é a peor sorte da historia, sí. A ver, non, nese sentido, ben, a verdade é que ben, pero eu tamén, como son así logo inquieto e tal, pois sí que xa estou desexando sacar aí cousas novas. Hay gente que nunca se raya y que nunca va a rayarse. Por ejemplo, tipo este. Mira que mítico, ahí ven con sus amigos. Veño falarme, veño se rindo. Nuno, tío, sigues igual tú. Sigues se rindo, esperan que conteste. Que hostias te digo. Faigo un chiste de picho, se marcho. E queda se rindo. Conto yo a Dani e rímonos deles, pero fico as coñas o resto da noite. Non penso noutra cousa, teño que calmarme pa non darlle de comer. Lín aí pola rede que non levache moi ben o tema este durante o Covid dos concertos con mascarilla e sentado. Por que? Contanos un pouco. Claro, home, eu non sei, eu supoño que o Orfeón do Nostiarra ou xente así, home, adáptase máis ben adáptase con máis soltura logo a un rexistro aí de xente separada, sentada, tal. Claro, algo como o meu, que é moitísimo máis, non sei, moito máis acelerado, todo moito máis duro, por dicirlo de alguma forma. Claro, tú ves a xente sentada, separada así, con mascarilla e digo, non está gustando nada a naide. Moitos cantamos debaixo das mascarillas nos concertos. Xente dicíamos, no, pois eu estaba, claro, eu todo animado que podía estar, porque estaba cantando debaixo da mascarilla, estaba tal. Pero claro, para min, desde arriba, que eu xa son tendente tamén ao pesimismo, digo, nada, isto está todo o mundo pensando que isto é terrible, tanse querendo ir, pero por educación non se van, e tan así. Pero, bueno, por sorte xa pasou, espero que non volva a poder ser, eu personalmente, claro, os concertos de pé, a mí é moito, é o meu terreo, ao final, claro, sí. Bueno, desexamos que agora disfrutes máis como esta segunda parte de presentación do disco. Bueno, ti te esperabas igual ter o boom que estás tendo, porque estás en un montón de cartaces. Eu, home, a verdad, xa che digo, tamén porque son moi cenizo e os meus colegas rinse moito deso, jolín, home, si que é certo que cando faz algo, home, unha mínima confianza no que faz tela que ter, porque senón xa non chegas a sacalo nunca, pero ainda dá a impresión de que digo, isto, a xente vai dicir, que bizarrada é, tal. Non, a verdade é que, jolín, moi boa acollida, ata agora non, vamos, ningunha pega, e a xente reaccionando moi ben, sobre todo os concertos, que ao final é onde máis cómodo me sinto, onde máis afeito estou a moverme, e, a verdade que non, eu non contaba con que fora ir tan ben, pero vamos, a top, ojalá siga así, Bueno, pois non sei se nos queres contar algo máis, se non, ainda que sexa, comentalle a xente onde pode ver as túas datas. Vale, pois sí, as miñas datas, que tamén teño que miralas eu, porque penso son un desastre. Dillo o sitio onde pode miralas. Confúndome terriblemente na páxina de Ernie Records, que a veces hasta digo mal a páxina, que eso xa é o ultimátum de... Claro, que Rocío que nos leva a redes flipa. Na páxina, ou no Instagram de Ernie, hai enlace á páxina que eu non sei exactamente como se chama, creo que é ernierecords.com, e aí salen todas as datas moi ben detalladas, moito mellor do que a sei eu, verdad? Pois nada, se non nos conta nada máis, Nuno, quedades cun anaquiño do concerto. Que gracias por todo, vamos, que amor. Amor de parte de Grande Amore. Vémonos. Sempre quero vir e cando estou aquí solo quero marchar. Jódeme marchar por se perdo algo e logo non hai que contar.
ilusión me fai volverte ver, xa nunca podes quedar. Temos moito de que falar, por eso sempre acaba igual. Canto tempo pasa deste, non yo digo a naide, todo é tan raro, botote de menos. Oi, e ti que tal? A veces estou moi ben, a veces sigo igual. Quero lle falar, pero non así, nos damos pa algo máis. Vai ser mellor vernos dentro dunhos anos, que pase algún tempo, que esteamos máis calmados. Foi moi divertido, non cambiaría nada, pero nada é pa sempre, agora xa me cansa. E non lle sei dicir que xa non quero ser así. Tanto tempo pasa deste, todo é distinto, faiseme tan raro, botote de menos. Vémonos no baño, aínda queres verme. Solo hoxe, solo un cacho, queres verme. Ahora necesito que repitades conmigo un rollo. Vémonos no baño, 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 vémonos. Vémonos no baño, vémonos no baño, aínda queres verme. Vémonos no baño, vémonos no baño, vémonos no baño, facemos como sempre. Vémonos no baño, non te rayes, todo está marchando, non vai vernos naide. Vémonos no baño, todo é distinto, faiseme tan raro, botote de menos. Ben, despedímonos dende Pontevedra co segundo videoclip de Filloas, o proxecto máis persoal de Iago Galego. O tema chámase Galicia, con el quedades. Até a próxima. Eu non quero ser galego, escachar como un rancio e facer chistes de leiras, de pelexas polos marcos. Eu non quero ser galego, dos que da terra renegan, marchan do asco, non o pasan ben, dalles morriña, queren volver. Dixo galego na casa, non vai a ser galeguista, mas non fale mal da panada, que es gasto nacionalista. Eu non debo ser galego, nunca voto os que gobernan. El licor que nunca bebo, non me toco a liña e non sei bailar muñeira. La, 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 la. Galego non ci entendo e non hai
tempo para os nenos adoctrinados vendo xabarín. Estánse a perder o clube Megatrix. Toda a vida con cacique sen problema é dos nosos, que sabemos que nos rouba, pero peor somos roubos. Xa mo dixeron no norte, teño alma portuguesa. Enso mil pasos domingos, gosto de azulexo nas fachadas e da feira. Como fallosos no lugar, son fallosos, fallosos. Corre, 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 corre. Oh.